compañeiras e compañeiros, na madrugada do 23 ao 24 de decembro de 1967, milleiros de autocolantes coa lenda Liberdade para Galicia foron distribuídos ao longo e ancho da nosa nación. Cunha resposta represiva que non se fixo agardar, sentaríanse diante do Tribunal de Orde Pública militantes, estudantes, obreiros acusados de levar adiante esta acción. Xestábase o 68 galego. Un 68 que continuou avanzando coas súas particulares claves nacionais, combinando as vertentes política, obreira e estudantil. Marzo e abril foron, de feito, meses axitados na vida universitaria compostelá, exercéndose unha rotunda contestación antifranquista e pronunciándose tamén a obriga da utopía, os ancellos que, chegado o mes de maio, ecoarían no mundo a través do altofalante que supuña a République, a Francia insurrecta. Non obstante, se algo conmemoramos hoxe, como xa se referiu o compañeiro Iván, 25 de xullo de 2018 é o 50 aniversario daquel Día da Patria, daquela chamada a unha concentración nacional en Compostela, na Praza do Obradoiro, convocada pola primixenia Unión do Pobo Galego e apoiada pola Liga Democrática de Vigo e máis pola Asociación Democrática de Estudantes Galegos. Unha concentración coñecida e recoñecida polo Consello de Galiza, como sabemos, o goberno lexítimo republicano galego na diáspora, no exilio. Unha convocatoria reprimida pola policía española e tamén polas forzas do exército. Unha concentración, en definitiva, que non puido levarse a cabo. E, aínda así, a astucia dos militantes da esquerda independentista deixou retratada unha fotografía para a historia. Deixou pendurando nunha faixa entre as árbores da ferradura o lema que 50 anos despois segue a ser e virán outros 50 anos e virán seguramente 50 anos máis e seguirá a ser o noso obxectivo estratéxico irrenunciable. Viva Galicia ceibe e socialista! Hoxe por hoxe continuamos na defensa da nosa emancipación nacional e social e porque somos internacionalistas defendemos o recoñecemento e tendemos as mans a todos os povos oprimidos do mundo, dende Palestina, deica Cataluña, e aproveitamos esta ocasión para reivindicar a liberdade para todos e cada un, para todas e cada unha das presas políticas que siguen encarceradas neste Estado. Os inimigos da democracia dicímoslle que as queremos de volta nas súas casas. A aposta de a nova Irmandade Nacionalista pola creación dunha Fronte Común de Esquerdas, así denominada por Xosé Manuel Beiras, o 25 de xullo de 2012 na Praza de Mazarelos, é unha aposta que continúa tan vixente como vixente continúa a ofensiva capitalista contra as nosas vidas. A distribución cada vez máis desigual do poder, as condicións de escravitude a cada paso máis profundas e, en definitiva, un abaratamento infame da nosa forza de traballo. Hai unha loita de clases en curso e ímola perdendo. Por iso, porque neste 2018 tamén se fixeron 200 anos do nacemento de Karl Marx, segue sendo necesario e urxente o agrupamento das máis, necesaria e urxente a organización ampla fronte á barbarie, necesaria a xenerosidade e firmes os principios. Esta segue a ser a aposta de Anova. Mans tendidas a todas aquelas irmás que queiran construir en colectivo o camiño cara a dignidade do noso pobo e da nosa xente. Así o demostra a nosa participación, a participación das nosas compañeiras de Anova nas mareas municipalistas que dende 2015 levan dando exemplo do que sí se pode facer en favor da maioría social. E é que non hai marcha atrás. Esa é a nosa razón de ser, colocar a intelixencia colectiva á altura desta emerxencia histórica e recuperar, quizáis, a audacia daqueles militantes que en 1968 souberon serpear as forzas da policía franquista e pendurar entre as árbores da ferradura a pancarta da liberdade. Compre a intelixencia e o pulo de todas para seguir avanzando na ferramenta que sexa, sobre todo, a ferramenta de todas as agredidas, porque
calquera proxecto aglutinador que non estea atravesado pola pluralidade, pola diversidade, polas contradicións e pola riqueza da unidade popular non pode ser un proxecto aglutinador capaz, coa potencia, coa viveza necesarias para emborcar a orde das cousas e provocar a necesaria creba democrática no réxime. Compañeiros e compañeiras, xo dixo o inmenso poeta Uxío Noboneira: a forza do noso amor non pode ser inútil. Sigamos, polo tanto, sen desfalecer a nosa loita honesta de que abrirmos xuntos e xuntas as grandes alamedas. Viva o 25 de xullo, viva Galicia Ceibe socialista. Pois agora deixo-vos con quen fora tópicos, non precisa de presentación. Xosé Manuel Beiras, pasado, presente e futuro do que estamos construindo. O Beiras.